Bueno, moitas gracias, perdón polo lío para poder proxectar. Bueno, quero comezar por agradecer ao profesor Villares e á Real Academia Galega que me permitan participar nesta mesa para tratar esa etapa do exilio de Castelao en Bos Aires, das que xa levan falado os meus predecesores, un período crucial para a súa actividade política, pero tamén para a creativa, xa que ali, malia os crecentes problemas de visión e de saúde, continuará traballando arreo en proxectos moi queridos nos que levaba empeñado desde moitos anos antes da guerra. E precisamente ali, na capital argentina, onde coa axuda e o patrocinio de amigos como galeguistas como Núñez Búa, como Rodolfo Prada ou como Manuel Puente, poda culminalos e facelos realidades. Xa se falou aquí no caso de Os vellos non deben de enamorarse, na que recolle os seus fallidos intentos por crear un teatro de arte en Galicia, que un proxecto que iniciara xa no ano 1921 e que non levaría a cabo e que finalmente, bueno, plasma parte desas ideas na obra teatral que se estreará en Argentina no ano 41. Tamén, como falou Enrique, pois no ano 44 a publicación do Sempre en Galicia. E tamén será en Bos Aires onde Castelao remate as cruces de pedra na Galiza. Un enorme estudo de investigación sobre os cruceiros que iniciara no ano 1924 e que concluiría no ano 1946, pero que non se publicaría hasta o ano 50 xa postumamente, coincidindo o 28 de xuño do ano 50 co 14 aniversario do Estatuto de Autonomía, do Estatuto de Galicia, coincidindo 6 meses despois do pasamento de Castelao. Unha obra que, aínda que publicada pola editorial Nós, de Bos Aires, mostraría a referencia ao Seminario de Estudos Galegos, institución que inspirou a xénese deste colosal traballo. O Seminario de Estudos Galegos nacera no ano 1923 en Ortoño, coa intención de investigar, dignificar e divulgar a cultura galega, inspirándose na Institución Libre de Enseñanza e na Junta para a Ampliación de Estudos. O seminario segue tamén o camiño iniciado pola Xunta de Estudos e Investigacións Históricas e Arqueolóxicas de Pontevedra, nacida no ano 22, promovida por Antón Losada Díez, na que Castelao colabora como dibuixante e nunha desas visitas que fan polos cercanías de Pontevedra, debuxa o Chan das Cruces en Ponte Sampaio, onde fai varios debuxos das laxas con gravados cruciformes. Máis tarde iba a incluir no seu traballo sobre as cruces de pedra na Galiza, como tamén da Cruz do Forniño, un histórico cruceiro sen figuración e chantado nun pennedo natural con un gravado antropomorfo sobre cuxa posible orixe reflexionará tamén no seu libro. No seminario íanse integrar enseguida os principais eruditos intelectuais galeguistas. Entre 1923 e 1936 desenvolveron un intenso traballo científico e divulgador nas áreas de arqueoloxía, a etnografía, a historia e o pensamento galego. Nun contexto no que a Universidade e as institucións oficiais ignoraban case por completo a realidade galega, o seminario constitúe unha resposta clara á necesidade de estudar Galiza dende Galiza, con metodoloxías modernas e rigor académico, seguindo os modelos europeos. Poucos días despois da súa constitución formal, Castelao sería proposto e admitido como socio de número da institución. Ingresou oficialmente o 4 de maio de 1924, data na que tivo lugar o primeiro acto público do seminario, no que Castelao, presentado por Cotarelo Vallador, pronunciou o seu discurso de ingreso titulado O novo espírito da arte, un texto fundamental para comprender o seu pensamento estético, no que defende unha arte social que reflicta o novo espírito da modernidade, pero sen renunciar ás raíces populares e nacionais e galegas.
Foi un acto solemne ao que asistiu o arcebispo Lago e no remate da sesión os asistentes visitaron a exposición do álbum Nós, inaugurada ese mesmo día co patrocinio do seminario. No marco desta mostra, lerían nos días seguintes os seus discursos de ingreso outras figuras destacadas do galeguismo militante, como Cabeza de León, Manuel Lugrís ou Ángel del Castillo. E na clausura falou Antón Losada Diéguez. Esta sería a derradeira vez que os orixinais do álbum se expuxeran ao público ata a súa publicación no ano 31. Pouco despois do seu ingreso no seminario, Castelao será encargado de crear a imaxe gráfica do mesmo e, ademais, será nomeado coordinador da sección de Artes e Letras do mesmo. Desde entón e ata 1936, a presenza de Castelao será constante en todas as iniciativas do seminario. Asiste ás súas asambleas e traballa na ilustración dos libros e de todos os proxectos editoriais da institución. Igualmente, no ano 24, realiza, por exemplo, o dibuixo de Prisciliano e Xeria, do que o Museo conserva esta versión, como anuncio da lectura da peza teatral de Cotarelo, protagonizada por figuras míticas da tradición histórica galega, que en 1926 sería publicada, tamén ilustrada por él, co título de Hostia, fantasía clásico-histórica. Tamén na sesión extraordinaria do seminario en maio do 25, Castelao fará a lectura pública da súa obra Cousas, colleita de contos, sesión na que ademais expuxo os debuxos que ilustraban cada un dos relatos que foran aparecendo na prensa desde 1919 ata ese 1925 e que acabarían formando parte do primeiro libro de Cousas, que sería publicado ano seguinte. Naquela ocasión, Castelao leu tamén o relato Peito de Lobo, malia que finalmente non sería incluído na publicación. No primeiro libro de Cousas, editado polo seminario, como decíamos, no ano 26, en cuxo limiar, titulado A carón da naturaleza, reproduce parte da súa conferencia Arte e Galeguismo, aparecerían finalmente unha selección de 19 relatos ilustrados, entón que inclúe o titulado Cruceiros, coa seguinte reflexión do autor: onde hai un cruceiro houbo sempre un pecado e cada cruceiro é unha oración de pedra que fixo baixar un perdón do ceo polo arrepentimento de quen o pagou e polo gran sentimento de quen o fixo. Tendes reparado nos nosos cruceiros aldeáns? Pois reparade nos cruceiros e descubriredes moitos tesouros. Estas manifestacións xenuínas da arte popular galega interesaban a Castelao desde sempre. De feito, os cruceiros xa aparecían constantemente reproducidos na súa obra anterior a 1924, tal como xa vimos nas dúas láminas do álbum Nós que prositeo, ou nestas outras que poño aquí como exemplo. Nelas, os cruceiros aparecían formando parte esencial da paisaxe, son os elementos entroncados na tradición cultural que co seu primitivismo rural constituían exemplos moi acaídos para expresar a identidade e o ideal nacionalista galego defendido pola xeración Nós. Un ideal que Castelao, que defende en 1924 no seu discurso de ingreso no seminario, é sobre o que xa teorizaba en 1922 nunha carta que lle escribe a Manuel Antonio tras a controversia suscitada pola publicación do Manifesto Máis Alá. Un cruceiro feito por un canteiro e logo pintado por un pintor de portas ten máis personalidade que calquera obra dos meirandes escultores. Compre ser primarios ou primitivos da nova arte que debe nascer da gracia e non da beleza. Pero o seu ingreso no Seminario de Estudos Galegos suporá para o artista un salto cualitativo na maneira de achegarse a eles. Veraos a partir de entón non só como componentes máis ou menos protagonistas e exemplos estéticos das súas obras, senón como obxectos de investigación. E vai comezar daquela un profundo e minucioso traballo de estudo, análise e clasificación tipolóxica das cruces e dos cruceiros galegos, así como da reflexión sobre a súa orixe e significación, o que fará a través de unha sistemática recollida gráfica, documental e bibliográfica, no que traballará arreo durante máis de 20 anos, pero que, como adiantamos, non se publicará ata os anos 50, hasta o ano 50 en Bos Aires. A través dunha carta que lle escribe a Filgueira a finais de novembro de 1925, sabemos que naquela altura xa comezara o seu estudo e xa tiña terminados 22 cruceiros,
A través desta outra de febreiro do ano 28, coñecemos que estaba traballando intensamente neste tema e incluso no estudo comparado entre cruces galegas e cruces semellantes de outros lugares. E, bueno, curioso que di que se meteu nun sarillo, di, sen querer metime nun sarillo que mete medo. Xa se entende que para estudiar os cruceiros compre estudiar as cruces de cantería labrada e por ese camiño xa me voa a cabeza. Cheguei a Valencia, estiven en Cataluña e aínda en Albacete. Andiven por Bretaña e agora ando por Gales e Irlanda. A cousa vaise poñendo preñada. Efectivamente, Filgueira, bueno, na carta tamén lle di se lle poden mandar algunha ficha das que se utilizaban no seminario para seguir ese mesmo modelo e, efectivamente, Filgueira envíalles. Pois algunhas como esta que está aí proxectada, pois consérvanse en un arquivo personal do artista no museo. A carta é tamén moi significativa, pois sinala como a través do seminario se tecían redes colaborativas entre os seus socios nunha laboura común para completar os seus traballos. Sen internet, como temos hoxe en día, sen as facilidades de viaxe ou de acceder a publicacións, etc., había que recurrir necesariamente á axuda de colaboradores para recabar información gráfica e documental e bibliográfica, que, como veremos, ao analizar a numerosa documentación que se conserva no museo sobre a elaboración deste estudo, é que dá idea da súa complexidade, así como da metodoloxía tan rigurosa que seguiu o autor. Tamén das peripecias que eses papéis sufriron ao longo do tempo. Parece que as cruces de pedra na Galiza estaban casi rematado en 1936. Xa en marzo dese ano, a prensa galega anunciaba que o seminario tiña a obra a punto de entrar no prelo. Pero descoñecemos se aquel original dese anuncio era o que finalmente se publicou. Seguramente non. O que si sorprende e moito foi que entre os materiais incautados na Casa Pontevedresa de Castelao en 1937 por mor do expediente de responsabilidades políticas chegarían ao Museo de Pontevedra todos eses materiais de forma cautelar como depósito judicial dependentes da súa poxa. Pero entre ese numeroso conxunto de obras de casi máis de 1000 debuxos e de obras diversas non estaba nin o original das cruces nin tampouco a numerosa documentación escrita e gráfica que Castelao recopilara para a súa elaboración desde 1924 e que, sen dúbida, Filgueira coñecía moi ben. Así o comentará en abril do 39 a Sánchez Cantón nunha das primeiras cartas que lle escribe o remate da guerra. Efectivamente, procedentes da incautación, só ingresarían algúns apuntes soltos como estes, moi sinxelos, a maioría a lápiz, xunto con algúns máis elaborados, como este dibuixo dos Anxos do Pórtico da Gloria, que é o precedente do deseño que ele engadiría como ilustración das verbas limiares na edición do libro do ano 50. Tamén, no exhaustivo inventario da acta de incautación de 1937, mencionábase un conxunto de 144 fotografías de cruceiros, imaxes que ata hai moi pouco tiñase por perdidas. Pero gracias á labor da miña compañeira Cristina Chavia, responsable do arquivo gráfico do museo, que foi quen de identificalas dispersas, distribuídas de forma, clasificadas de unha forma xeográfica no conxunto do arquivo gráfico do museo. Así atopáronse pegadas en fichas antigas coa letra do antigo secretario do museo, Alfredo García Lén, e que só se identificaba a súa procedencia con un R.C. Rodríguez Castelao, que ia ao despegar, a sacar as fotografías das fichas, moitas delas revelaron a inconfundible letra de Castelao, co que témolas actualmente identificadas. E moitas veces tamén aparece o nome da persona que lla envía. A través destas fotos podemos saber
que evidentemente Castelao non visitou todos os cruceiros que estudou e que dibuixou, e que en moitas ocasións fixo a partir das imaxes gráficas de cruces e cruceiros que lle mandaban desde as 4 provincias galegas, pero tamén de outros moitos lugares. Unha rede colaborativa de informantes no que están nomes como o do tamén seminarista Fermín Bouza Brei, como está do cruceiro de Carril, a que posiblemente tamén se deba a esta da fonte de Cea, de San Pedro de Cea, e tamén outras moitas que son anónimas, como estas de Bueu, ou esta do cruceiro de Calo, que evidentemente inspira a composición desta augada feita polo artista. Tamén as curiosas fotografías desta cruz situada entre a Gudiña e Puebla de Sanabria, ou a do cruceiro de San Cibrao de Viñas. Estas son tamén anónimas. Pero, como dicía, nada máis se sabía do resto dos materiais que Castelao recopilara e creara para a súa investigación ata moitos anos despois. En realidade, toda esa documentación tiña Castelao en Bos Aires. Non estaba na súa casa de Pontevedra no ano 37, pero non parece lóxico que Castelao marchase a Madrid en xullo do 36 nunha prevista viaxe curta para presentar a ponencia do Estatuto e que non iba a ir con todos eses materiais cando non tería pensado que habería un golpe de Estado que xa lle impediría volver. E o propio autor aludirá ás circunstancias os avatares que sufriron estes valiosos materiais ao longo deses anos nas verbas lineares do libro, e di: empero a boa fada que soupo gardarme de todo mal quiso salvar os meus deseños e unha gran parte das notas, papéis que se fixeron vellos e aburados de tanto andaren por pousadas distintas. Non sabemos, quizá o máis posible é que os fixeran chegar a América. Hai tamén referencias a un baúl de materiais que el comentaba que se salvaran do bombardeo da súa casa en Barcelona. En todo caso, non descoñecemos como lle chegaron. Pero a través destas reveladoras anotacións manuscritas de Rodolfo Prada, amigo e protector do artista en Argentina, sabemos que as fichas e apuntes de traballo para as cruces de pedra tiñas Castelao e antes de morrer entregáralas para que as custodiase e conservase ata o día en que pudese mandalas a Galicia para que se incorporasen a un museo ou biblioteca onde se dedicase unha sección á súa obra. Pola segunda das notas, sabemos que no ano 69, e tras a morte de Virxinia Pereira, atoparíase no seu apartamento de Belgrano algúns documentos soltos da mesma temática que Prada xuntaría cos anteriores para ese mesmo ano de 1969 enviarlos a Álvaro Gil Varela, outro dos grandes valedores de Castelao, a quen Virxinia xa lle tiña regalado antes as láminas orixinais cos debuxos, as figuras e as fotografías que se publicaran no libro no ano 1950. Todo este excepcional conxunto documental e gráfico que permite coñecer polo miúdo a modélica metodoloxía seguida polo autor no seu traballo, e no que se inclúe tamén parte do manuscrito da primeira versión da obra, a parte que se conserva, non se descoñece onde está o resto, así como o texto definitivo mecanografado e corrixido polo autor, acabaría incorporándose por doazón dos herdeiros de Álvaro Gil Varela ao museo no ano 1991. Os materiais son cerca de 500 dibuxos, fichas e anotacións do autor previas á confección da obra definitiva, no que destacan, como vemos, apuntes sobre as diversas tipoloxías referentes das cruces, así como reflexións sobre a numerosa bibliografía consultada. Tamén a investigación na posible orixe das cruces na máis remota antigüedade, con referencias aos traballos de Ramón Sobrino Buigas
ou na búsqueda da posible orixe dos cruceiros nas estelas galaico-romanas, como a estela de Uzande de Estrada, peza que el mesmo atopara e que fora entregada polo seu sogro á Sociedade Arqueolóxica no ano 28. Unha peza que el reproduciera mesmo no lugar onde fora atopada e que se protagonizara algunhas das súas viñetas humorísticas publicadas na prensa galega dos anos 20. Con esta documentación confirmamos o carácter colaborativo e transversal do traballo, xa que encontramos debuxos de cruces feitas por outros autores, como estes calcos de Enrique Mayer, que se unirían a outros hoxe perdidos que sabemos que hubo, que lle mandara o seu curmán Manuel Rodríguez Castelao, asesinado no ano 37, de algúns dos cruceiros de Rianxo. Tamén nos aporta numerosas fotografías que serviron ao artista para compoñer as láminas definitivas e os debuxos previos a elas, como este de Noia, o cruceiro de Loureiro de Cotobade, ou esta imaxe do cruceiro de Beade que lle enviara no ano 34 o empresario de Ribadavia, José Chao, por indicación de outro seminarista e o fundador de Ultrella, Álvaro de las Casas. Tamén atopamos un bo conxunto de fotos e tarxetas postais de cruces das Illas Británicas enviadas por Plácido Castro, que lle servirían para o estudo comparativo das tipoloxías destas coas galegas. Neste interés por comparar as cruces galegas coas de outros lugares, temos que situar igualmente a orixe da viaxe que Castelao fai en 1929 a Bretaña como beneficiario dunha bolsa da Junta para a Ampliación de Estudios, a segunda que lle concede a institución despois da que en 1921 lle permitira realizar a viaxe a París, Bélxica e Alemania. No 28 foi un ano terrible para a familia Castelao, pois en xaneiro morre o seu único fillo e o gran golpe emocional que isto supón únese unha grave crise da enfermedade ocular que padecía o artista e que o deixa prácticamente cego. Coa intención de animalo, Losada Diéguez anímao a que solicite de novo outra das bolsas da JAE. É unha bolsa que, para estudar as cruces e calvarios de Pedra de Bretaña, que, promovida pola Comisión de Estudios de Galicia, seralle concedida ese ano, aínda que pola gravedade do seu problema nos ollos non disfrutará ata o ano seguinte. A Bretaña marcha a finais de abril do ano 29, acompañado da súa dona, e durante 4 meses percorre esta rexión francesa estudando e debuxando as súas cruces, esta día na que fará tamén o magnífico álbum de Bretaña, no que recolle, as costumbristas bretronas, paisaxes, e tamén mantén unha abundante correspondencia cos seus amigos, comentando as actividades e as súas impresións sobre a rexión. A fin da viaxe, Castelao redacta a conclusión do seu estudo na memoria Las cruces de piedra en Bretaña, que presenta na JAE, é un texto que, ilustrado, publicará en galego o seminario no ano 1930. 121 debuxos dos orixinais destas ilustracións incorporáronse tamén por compra á colección do museo no ano 2009. En decembro deste ano 29, a revista Viaje por España publica tamén varios dos seus debuxos de cruceiros galegos e informaba de que Castelao estaba traballando no seu estudo, un tema no que vai a continuar ocupado intensamente ao longo dos primeiros anos 30, tempos de intensa actividade política nos que Castelao iríase convertendo no líder indiscutible do nacionalismo galego. Coa proclamación da República, en abril do 31, el, xunto con outros membros do seminario, traballa na redacción do anteproxecto do Estatuto de Galicia. E nas eleccións de xuño obtén un escano de diputado nas Cortes Constituíntes. Desde entón, os seus maiores esforzos centraríanse en conseguir un estatuto de autonomía para Galicia na creación dun partido galeguista forte do que sería secretario político desde 1933. Con todo, por esta época, segue traballando nas cruces, como así mostran debuxos que fai reaproveitando papéis timbrados do Congreso dos Diputados.
Este será tamén o tema do seu discurso no ingreso na Real Academia Galega, lido na Coruña o 25 de xullo de 1934. O texto deste discurso, o título As cruces de pedra na Galiza, servirá de base para o que finalmente se publica en 1950. Poucos meses despois do seu ingreso na Real Academia, e coincidindo co levantamento revolucionario de Asturias do 34, Castelao, que nas eleccións do ano anterior non revalidara a súa acta de diputado, será trasladado como funcionario á sección provincial de Estatística de Badajoz, o que en realidade era un desterro político. Desde Badaxoz, Castelao vai viaxar en abril de 35 ao Porto para participar na Semana Cultural, organizada polo Seminario de Estudos Galegos nesa cidade portuguesa, na que sería o principal encontro cultural luso-galego celebrado durante a República. Alí, Castelao vai pronunciar na Facultade de Ciencias da Universidade de Porto a súa conferencia Os cruceiros na Galiza e vai proxectar tamén os debuxos que ilustraban o traballo. Despois, en xullo, asistirá tamén en Pontevedra a unha apertura dun curso de extensión escolar organizado polo seminario, na que de novo vai a impartir unha lección titulada Os cruceiros en Galicia, tamén proxectando os debuxos. Bueno, no 36, pois todos sabemos que volve a ser elixido nas eleccións tras o plebiscito do 28 de xullo, no que se vota favorablemente ao Estatuto de Galicia, viaxe a Madrid coa súa dona, coa intención, integrando o Comité Central da Autonomía de Galicia, que iba a presentar ao presidente do Congreso a ponencia. Pero, co golpe, pois vai a quedar xa definitivamente separado de Galicia e emprenderá un exilio que para él será definitivo. Isto suporía que o seu libro, en cuxa edición estaba traballando, non chegase a ser publicado. Malia todo en América, primeiro en Estados Unidos e despois en Bos Aires, seguirá traballando sobre os cruceiros, revisando, corrixindo ou reestruturando o importante material que recollera ata 1936. Así o revela a interesantísima documentación doada pola familia de Álvaro Gil, na que aparecen debuxos de cruceiros sobre cuartillas co membrete do Hotel Colombo de San Francisco, que os data en xullo de 1939, ou este recorte de un artigo de un periódico de New York Times de Nova York do ano 40. Tamén a presencia de dous textos, un mecanografiado e este manuscrito, sobre os cruceiros en Galicia, no que reproduce casi idéntico o seu discurso de ingreso na Real Academia, a conferencia pronunciada en Oporto, datado en Nova York no ano 1940. E, tamén o mesmo texto aparece publicado nunha revista Galicia de Bos Aires. O 20 de xuño de 1946, nas vésperas de viaxar a París para tomar posesión do seu cargo de ministro sin carteira no goberno de Giral, dá por terminado o seu labor e entregalle o orixinal a Manuel Puente para a súa publicación. Pero este aínda non tenía que esperar uns cantos anos, 4 anos máis, para verse publicado. O libro, no que vai a incluirse unha breve biografía de Castelao escrita por Blanco Amor e traducida por Génesi, e así como un amplio resumen tamén en inglés, ten como data de edición, tal como se recolle no colofón, o 28 de xuño de 1950. Pero Castelao xa non chegaría a velo impreso. Nos últimos meses da súa vida, Rodolfo Prada, Núñez Búa e Luis Seoane, sabedores do seu próximo final, organizan rapidamente a edición do libro e deciden tirar en decembro do 49 o primeiro prego do libro para que Castelao podese asinar, aí o vemos, pois algúns dos chamados exemplares especiais que están numerados e dos que o Museo de Pontevedra conserva o exemplar número 10. E, pois creo que xa me vou pasando. Non quería pasarme máis, entón, pois nada máis. Moitas gracias.